Un domingo máis, as visitas cruzadas penduraron o cartaz de completo. En aproximadamente 10 minutos quedaron completas as inscricións para unha nova visita ao Museo de Pontevedra. Ante tanta demanda, o público fai unha petición ao Departamento de Cultura da Deputación Provincial. Paréceme que queda escaso, que 50 persoas por domingo é pouco. Eu quero invitar ao museo e aos responsables desta iniciativa que abran máis, que faciliten para que máis persoas teñan a oportunidade que hoxe tivemos nós de disfrutar de as pezas do museo dun xeito, dunha visión e cunha perspectiva diferente. Unha visita do pasado domingo protagonizada pola actriz Iria Piñeiro, quen fixo unha visión intimista das obras do museo e recalcou a importancia do papel da muller nas pezas e nas obras de arte deste centro cultural da Boa Vila. Pola súa banda, o editor David Cortizo levou o seu eido estas visitas amosando unha obra vencellada coa narrativa, outra coa poesía e outra co teatro, unhas visitas moi ben valoradas polos protagonistas das mesmas. Bueno, a iniciativa pareceme fenomenal. É unha pena porque a única visita cruzada que vin é a miña e tería ganas de ter visto a de Iria e seguramente, se podo, vería a da semana que ven, aínda que sei que é moi complicado poder atopar sitio, porque creo que ás 8 da mañá xa estaban o día que se abriu a convocatoria xa se esgotou en 12 minutos. Entón, bueno, é moi recomendable vir, é unha forma de ver o museo de outro xeito e de coñecer as obras desde un punto de vista non digamos técnico, sino desde o sentimento que produce nel as persoas que fan a visita, que non son expertas na materia. O das visitas cruzadas parece unha idea xenial, o de misturar xente de distintos campos, pareceme curioso para os que estamos e para os que nos reciben, non? E logo, no caso, como con David Cortizo, que nos fixemos amigos a raíz deste encontro. E unhas visitas que encantan e enganchan o público asistente. Pareceme unha idea moi boa, porque ademais permite aunar varias artes nunha, por exemplo, non? Porque hoxe a nos explicounes unha parte da exposición foi dada por un editor que nos fixo unha comparativa entre as obras de arte por el seleccionadas e a literatura, co cal me pareceu un acercamento novo, unha visión persoal a obra destos artistas, e despois a outra compañeira que nos fixo o outro percorrido é unha rapaza que se definiu como artista, cabareteira, ademais, e tamén nos deu unha visión moi personal das obras. Por lo tanto, parece unha iniciativa maravillosa. Estou moi contenta, a verdade, co resultado. Gustoume moito que nos acompañaran Iria e David. Teño unha nena pequena, entón o tema das ilustracións gustame moito, vemos con ela diferentes contos, entón gustoume moito a visión, o símil que fixo coa narrativa, sobre todo David, neste caso. Bueno, é unha experiencia diferente, estamos sempre famentos de experiencias distintas, estas visitas son, a verdade, diferentes, a visión dunha persoa desde o seu enfoque persoal. Gústame moito, a verdade. A verdade é que a primeira vez que veño a estas visitas ao museo, este tipo de visitas, si se coñecía o museo, coñecía o edificio, pero evidentemente este tipo de visitas nunca estivera, pareceme unha forma diferente, un xeito diferente de poder coñecer o Museo de Pontevedra. Aínda teñen por diante dúas oportunidades para desfrutar destas visitas cruzadas. Dende este luns xa se poden anotar de balde na vindeira, que será este domingo, día 22, e contará coa presenza da actriz e presentadora Nieves Rodríguez e o editor Fran Castro. As inscricións na páxina da Deputación en gabinetedidáctico.museo@depo.es.